Nenos de Ribeira aprenden a reciclar a través de xogos e talleres grazas a unha campaña da Xunta de Galicia que ademais contou cunha exposición na Praza Heroínas de Sálvora. A Praza Heroínas de Sálvora, situada xunto ao mercado municipal, acolleu esta mañá en Ribeira unha exposición itinerante promovida pola Xunta de Galicia sobre prevención e xestión de residuos domésticos e desperdicio alimentario. A mostra estivo atendida por unha educadora ambiental e a tali se desplazou o alumnado dos obradoiros municipais de conciliación, distribuído en varias quendas, para coñecer a través de varios xogos a importancia da reciclase e a forma aceitada de facelo. Pois temos unha campaña de concienciación sobre a problemática dos residuos domésticos e un pouco pois o que facemos é enseñarles uns painéis que temos e que falan de compostaxe, de desperdicio alimentario, da problemática da contaminación por plásticos e de facer un consumo responsable para producir cada vez menos residuos, un pouco pois a falar da estrategia das 3 R's, da reducción, da reutilización e da reciclaxe de residuos. Os que rapaces se implican, non? Sí, a ver, nos colexios eles falan moito sobre esta temática e nós o que facemos un pouco pois, é insistirlles pois, na problemática da xestión dos residuos e de facer unha correcta separación na casa e de facer un consumo responsable, unha compra responsable, de preocuparnos pois, de xestionar o casi 1,5 kg de residuos que producimos cada galego nun día. Reciclar cobra cada vez maior importancia ante o evidente cambio climático. Estímase que cada persoa xera 1,5 kg de residuos diarios.